Very good. Descubre o mundo dos teus amigos. Será genial. A verdade, non sei como non se nos ocorreu antes. Sí, eu xa estou desexando que nazan as nosas plantas de caramelo. Sí, eu tamén. Ademais, a alegría que vai levar Tupa cando descubra que en vez dos seus aburridos porros ten riquísimos caramelos de goma de cores. Que facedes? Para que queredes tantos porros? Bah, non queremos porros. Desplantámolos para cultivar a nosa colleita de caramelos de goma. De caramelos? Iso non vais a ir ben. Tranquila, non o fixemos ao tolo. Estivemos buscando as mellores variantes para conseguir unha colleita equilibrada. Sí, a combinación perfecta de sabor, azucre e pica-pica. Non, refírome a que os caramelos de goma non poden plantarse. Ai, linda, que pouco sabes da vida e da horta. Non só poden plantarse, senón que incluso poden regarse. Os caramelos non son froitas, nin hortalizas, nin verduras. De feito, nin sequera son plantas. Que non son plantas, di. Entón, como explicas que sexan de cores, E que saiban a plátano ou a mazá? Pois, porque... Ai, choiva! Correde! Ai, non, está pechada. Imos mollarnos. Rápido, hai que pensar algo. Pronto empezará a chover con máis intensidade e será demasiado tarde. Tutu, creo que xa empeza a notar o meu corpo húmido. Aguanta, Rafa, e intenta cubrirte. Temos que atopar refuxio. Onde está Linda? Que máis dá? A estas alturas xa estará mollada de arriba a abaixo e pronto nós tamén o estaremos. Rápido, entrade! Ai. Ai. Veña, secadevos ben e procurade mantervos secos. Parece que este vai ser un día pasado por auga. Isto non debería estar pasando. Suponse que o verán é seguro, quentiño e seco. Mais vale que apures se non queres mollarte, Rafa. As nubes non terán ningunha piedade contigo. As tormentas de verán. Veñen cando ninguén o espera. Iso é imposible. Nunca viñeran tan en agosto. Pois é evidente que agora sí. Ten que ser polo cambio climático. As tormentas de verán. Oín falar delas, pero non crin que fosen reais. Que apartade! A auga está secoando por debaixo da porta. Por pouco. Case nos mollamos lo cu. Un momento. Que hora é? Pois non sei. Serán as 5:00. Oh, non, a merenda. A merenda. Pero como vos pode entrar fame nun momento así? Non vos dades conta de que case nos empapamos? Non é pola fame, é por Nina. Nina. Nina é como un reloxo para as comidas. Ás 6 intentará vir merendar. Neve, chova ou haxa sol. Pero mollarase. Non se podemos evitalo. Pero como? Non vedes a que está caendo? Mollarémonos antes de chegar nin sequera á ponte. Sería como ducharnos en auga fría. Taparémonos. Usaremos catiuscas, abrigos, paraugas e incluso capuchas se é preciso. Veña, poñámonos a buscar. Ben, isto é todo. Rapaces, hai que apurar. Temos 10 minutos antes de que Nina saia da casa. Se non volvo seco á casa. Rafa, chegaremos secos e salvos, xa verás. Veña, rapaces, chegou a hora. Cada vez me está custando máis mantelo paraugas. Non sei canto máis vou poder aguantar. Resiste, Tutu.
Imos estar preto. Mirade, ali está a casa de Nina. O meu sombreiro! Oh, non! Au! Au! Ai! Au! Au! Ai! Non, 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 non. El xa está completamente mollado. Vamos. Veña, vamos, por que paras? Xa case estamos. Vai ti, eu quedo aquí. Non digas parvadas. Vamos. Quieta, non te achegues máis. Pisei un charco e teño todos os pezuños mollados. Salva a Nina por tuto e por min. Ai. Merenda rica! Misión cumprida, rapaces. Misión cumprida. Pero vistes vos. E enriba coas miñas cousas. Veña, para a casa inmediatamente e á ducha. Non quero nin saber a que estabades xogando. Pero será posible. Estes rapaces e as súas ocorrencias. Lanzaninas, lanzaninas. Rafa, que estás facendo? Estou facéndolle unhas melloras ao lanzaninas. Poderíase dicir que é a versión 1.45. Cando a termine, non só poderei lanzar ninas, senón que incluso poderá lanzar lindas. Non sei se eu quererei probalo. Non terás outro remedio. É o transporte do futuro. En canto Tutu me trae as pezas que lle pedín, estará listo nunha hora. Ben, pois eu case que marcho, que teño que barrer, sí, o río. Sí, vou limpalo. Non sei se o vistes, pero está porquísimo. 20 parafusos, 14 resortes, 8 tubos de metacrilato de 70, 4 pranchas de ferro... Non, 20 tubos, 14 metacrilatos, 70 parafusos de ferro e 4 resortes. 30 días ten novembro con abril, xuño e setembro. 3 eran 3 as fillas de Helena. 3 eran 3 e ningunha era boa. Un momento, como que 3? Non eran 20? Non, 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 como ian ser 20? Imagina, pobre Helena. Ai, e Rafa pretendía que me acordara de todo isto. Menos mal que tiña todo apuntado nunha nota. Quen é? Quen está aí? Pero que? Ah, eras ti. Déchesme un bo susto. Veña, marcho, que teño presa. Non te entendo, pero parece que che pasa algo, verdade? Sinto moito, amiguiña. Eu non falo o idioma das nubes, pero sei algo de inglés. What's your name? Nada, sigo sen entenderte. Pero sei de alguén que quizáis... Espera aquí, volvo enseguida. Nubiña. Non sei que che pasa, pero enseguida traio axuda. A verdade, non sei por que hai que limpar o río. Ademais, vaiselle mollar a vasoira. Tutu. Non, Nina, son Rafa. Parézome un pouco a él, pero eu son máis alto e bastante máis suave. Ademais, Tutu cheira raro, como os calcetines de Fante. Aí. Rapaces, necesito a vosa axuda. Hai unha nube que está en apuros. Unha nube? Unha nube como esa? Entende lo que di? Un segundo. Sí, creo que sí. Estános pedindo axuda. E que di? Espera un momento. Nubetite. Sí, Nina, parece que a nube está triste, pero aínda non sei por qué. Voulle preguntar. Di que perdeu a súa nora.
A súa nora. Desde cando teñen noras as nubes? Non, espera. Di que perdeu Segovia. Segovia. É aí onde ia? Ai, non. Entendino mal. Di que perdeu a súa noiva. Sei onde está a súa noiva. A iso viña. Necesita a nosa axuda. Veña, Rafa, non hai tempo que perder. Vamos. Volvemos agora, amiga nube. Non te preocupes. Estaba enganchada á árbore e caeu. Non para de chorar e non sei que facer. Deixádeme un momento. Di que perdeu un voltio. Un voltio. Estás seguro? Non, perdoa. Di que perdeu o seu momio. Momio. Non diría o seu noivo. Pois sí, tiñas razón. Perdeu o seu noivo. Non sabía que falaras anubrado. Temos que axudala. Non sei moito sobre nubes, pero creo que ao estar tan pegada ao chan, perdeu a súa capacidade para voar. Hai que facer que voe antes de que se converta en néboa. Que podemos facer? Teño unha idea. Tel as pezas que che mandei. Sí, están no saco que deixei aquí mesmo ao atopar a nube. Para que as queres? Xa verás. Mansa obra. Aquí o tedes, o Lanzaninas 1.45 ou como me gusta chamalo a min, The Cloud Launcher, o lanzanubes. Non o pillo. Cal é o teu plan exactamente? Fácil, entre todos montamos a nube no lanzanubes e lanzámola ao ceo xunto ao seu amado. O poder do amor, a potencia cinética do Cloud Launcher e a densidade propia do aire farán o resto. Un plan complexo, pero pode sair ben. Veña, axudádeme. Listos. ¡Que viva o amor! ¡Amá, amá! Así é, Nina, o raio do amor. Vaya, mira esas nubes. Ata parece que están namoradas. Se yo contase aos rapaces non mo ían crer.